Perro, non digas perro. O galego só admite a forma can e cadela, e tanto perro como perra son considerados castelanismos innecesarios. Pero sí que temos palabras formadas a partir do castelanismo perro que se admiten en galego. Unha delas é emperrar ou emperrarse. Emperrouse en ir e non houbo maneira de convencelo. Emperrarse tamén existe en castelán, pero o que non hai en español é desemperrar, que significa facer que alguén deixe de estar emperrado nalgo. Emperrouse en ir e non houbo maneira de desemperralo. Mira que somos orixinais. De todos os xeitos, recorda, nada de perros, que son cans, nada de perreras nin perreiras. Os sitios onde se levan os cans son canceiras e o pelo que che cobre a fronte é o floco. Nada de perrerías, que son faenas ou malas xogadas. E nada de perroflautas. É como digo perroflauta? Can frauta. Frauta can. Frauticán. De momento non che temos solución pra iso. Apuntamento lusófono. O portugués sí que admite os castelanismos perro, perra, perrear e aperrear. Nós en vez de perrear usamos rebolar. Dígocho eu.